Bueno, bo día a todas e todos. Retomamos estes encontros despois dun breve descansiño para tomar un café e para reencontrarnos despois de 2 anos xa sin vernos, non? Porque o curso pasado non puidemos desenvolver esta xornada para todos os centros Plan B. Así que espero que esteades desfrutando por fin deste día. Acompáñanos agora Begoña López Soto. Begoña é catedrática de Lingua Inglesa no IES Fernando Esquío, en Neda, a Coruña. Iniciouse no traballo das bibliotecas escolares no IES de Porto do Son en 1995, ano de inauguración dese centro. É a responsable de biblioteca do seu instituto dende o ano 2006 e ten impartido docencia en numerosas ocasións sobre xestión e dinamización da biblioteca escolar e tamén sobre xestión documental cos programas Meiga e Coja, fundamentalmente tanto en formato presencial como en virtual a través de Platega. Colaborou, ademais, coa Asesoría de Bibliotecas Escolares no deseño do programa de xestión Cojab Escolares dende os seus inicios. Begoña compartiu este espazo con nos hai xa 2 anos, así que benvida de novo, compañeira. Moitas grazas por aceptar o noso convite unha vez máis. E, bueno, estamos aquí para explicar un pouquiño pois, que é Coja, como sacarlle o máximo proveito á ferramenta e aclarar aquelas dúbidas ou cuestións que poidan ir xurdindo. Vale? Non sei se está xa lista a presentación. Vou facer unha breve presentación antes de xa darlle o turno de palabra a Begoña, vale? Bueno, Coja é un dos sistemas integrados de xestión bibliotecaria máis coñecidos e máis avanzados e empregados a nivel mundial, vale? E o primeiro desenvolvido con software libre. Este programa facilita a xestión de calquera tipo e tamaño de biblioteca. Cojab Escolares é unha versión do programa Coja original, pero adaptado ás necesidades das bibliotecas escolares galegas e, como tal, pois está en permanente revisión e desenvolvemento. Que vantaxes pode ofrecer Coja fronte a outros programas de xestión bibliotecaria, como pode ser Meiga ou Avies, Biblio? Bueno, o primeiro punto a favor é que é un sistema baseado na web e, polo tanto, pode utilizarse dende diferentes dispositivos e distintos sistemas operativos. Non así o programa Meiga, que sempre nos impedía movernos facilmente polos distintos ordenadores no centro para traballar co programa de xestión. Tiña que estar necesariamente instalado só nun ordenador, no ordenador da biblioteca, que a súa vez tiña que ter determinado sistema operativo. Aquí non imos ter esta limitación, este problema. Podemos traballar en Coja dende o ordenador da biblioteca, pero tamén dende o ordenador da sala de profes, dende unha aula, dende unha tablet, dende o móvil. Entón, bueno, é unha das grandes vantaxes, non? E non necesita de instalación previa. É unha ferramenta web, polo tanto, ti podes acceder facilmente en calquera momento dende calquera dispositivo, igual que accedemos ao noso correo electrónico. Permite, ademais, traballar con varias pestanas abertas á vez. Polo tanto, isto que parece cousa menor, pois non o é. Podemos ter a un membro do equipo da biblioteca ao mesmo tempo catalogando e a outro facendo informes e a outro facendo préstamos e devolucións. Polo tanto, pois incluso cando traballamos en Meiga na biblioteca escolar e temos a 1, 2, 3 persoas do equipo facendo catalogación, pois limitábanos incluso a configuración dos horarios dos membros dos equipos, porque ti non podes ter a 2 persoas catalogando a vez, entón xa non podían ter esas 2 persoas ou 3 persoas hora de biblioteca nese momento, non xuntas. E aquí, sí, non hai límite de cousas, de tarefas que estar desempeñando en Coja ao mesmo tempo. Ademais, proporciona moitísimas máis ferramentas que outros programas como Meiga, non? Pois podemos estar creando e xestionando maletas viaxeiras, ferramenta que non tiña incorporada Meiga, podemos xerar informes, podemos crear boletíns que sexan visibles a través do noso PAC, é dicir, ten un abano de ferramentas e posibilidades moito máis amplo que outros programas de xestión pois xa obsoletos. Ademais, axiliza moitísimo o sistema de circulación de fondos, de préstamos e devolucións gracias a uns identificadores, a uns códigos de barras que son únicos para cada exemplar.
para cada exemplar. É dicir, se temos 10 libros iguais, cada un deles vai ter o seu propio código de barras. Polo tanto, cando queramos prestar, devolver ese fondo, non precisamos en ningún momento teclear o número, buscar o número de registro, teclealo a man, cos seus erros que pode conlevar. Simplemente co lector de código de barras, lendo o código de barras que xera o propio programa, prestamos e devolvemos a unha velocidade moito máis áxil, moito máis rápida que telo que facer a man, non? E, por outra banda, deixo non para o final, pero casi é o que máis as persoas que xa empregan este programa agradecen, é que simplifica moitísimo, especialmente a catalogación. Cando falamos, claro, de catalogación derivada. Xa non temos que sair ao navegador para buscar en Rebeca ou en outros repositorios un rexistro bibliográfico, senón que dentro do propio programa, xa na intranet, buscamos, se temos lector de código de barras, buscamos por ISBN o libro e xa nos aparecen as distintas posibilidades. Polo tanto, facer catalogación derivada é un procedimento moi sinxelo e moi áxil. Así que esas serían un pouquiño as principais vantaxes, entre outras, pero quizáis as máis salientables e que as persoas que xa empregan este programa pois máis agradecen. Unhas das cuestións que máis preocupan aos centros cando aínda empregades Meiga é pois en que consiste exactamente o proceso de migración, non? Bueno, en primeiro lugar, é a asesoría de bibliotecas escolares quen contacta cos centros educativos e coas bibliotecas escolares para informar de que van dar comezo a este proceso de migración, que, como ben digo, é un proceso, non é algo que se faga dunha semana para a seguinte, é un proceso que pode levar, que suele levar varios meses. A continuación, o persoal técnico, as persoas que desenvolven esa migración de datos, contactan xa directamente coa persoa responsable da biblioteca escolar. Digo coa persoa responsable porque é o máis habitual, pero ás veces o responsable da biblioteca escolar pois nalgúns casos non é a persoa que fai máis ou que se centra máis nas tarefas de xestión documental, non fai a catalogación, non fai a circulación de fondos, senón que se centra quizáis noutras tarefas máis de dinamización e, pois, se nese caso o que é a xestión documental está delegado noutra persoa, pois sería esta outra persoa a que estaría en contacto directo cos técnicos que fan a migración de datos, E durante todo o proceso, esa persoa, ese técnico, está en contacto directo, estreito, a través de teléfono, correo electrónico, incluso a través de webinars formativos co responsable da biblioteca, ou persoa que delogou. Despois, este persoal técnico fai unha análise da vosa base de datos de Meiga, para ver un pouquiño como está ese catálogo e, de ser o caso, notificaríanvos que rexistros bibliográficos teríades que subsanar, que limpar, que mellorar. Entón, nada, simplemente en cuestión dun tempo, facilítanvos ese resultado desa análise indicándovos exactamente que números de rexistro teñen algún campo, quizáis o ISBN, o autor, título, ano de primeira publicación, etc. Unha serie de campos que teñen que estar completos de cara a que a migración se faga nos mellores termos posibles. Despois se fai efectiva esa migración de datos, eso implica que podedes ter que ter pechada a biblioteca quizáis durante un día inteiro, que non poidades facer préstamos, devolucións, catalogacións e demais, pero cuestión dunhas horas que se fai efectiva ese trasvase de datos de Meiga Acoja e, por último, iniciamos a colocación dos códigos de barras, dos que vos falaba antes, pegámolos nos libros que xa se migran de Meiga Acoja. E quero insistir nisto, en que iniciamos a colocación destes códigos de barras, que é algo que agobia e que preocupa moitísimo, normal, cando estades no proceso de migración, dicir, caramba, e agora como fago eu con estes 3.000, 5.000, 10.000 códigos de barras, como os vou a pegar tan rápido? Bueno, o programa funciona perfectamente, sin que os teñamos pegados. Que pasa? Que se pegamos os códigos de barras, evidentemente, pois poderemos circular con eses fondos moito máis áxil, moito máis rapidamente que se non nos temos, pero podemos facer préstamos de devolucións igualmente sin telos pegados. Por outra banda, que saibades tamén que non hai ningún prazo establecido para ter que facer esta tarefa. É dicir, hai centros que teñen moitísimo alumnado axudante, incluso membros do claustro, familias que se implican neste proceso e que axudan nesta tarefa, e hai outros centros que non teñen tantos recursos humanos
E, bueno, pois levalles máis tempo facer isto, pero non hai un tempo determinado no que teñamos que abordar esta cuestión, vale? E xa unha vez migrados os fondos e que xa empezamos a empregar o novo programa a todos os efectos, pois cando empezamos a catalogar xa en Coja, o que imos a facer con cada libro catalogado, aparte de imprimir a pegatina coas asignaturas, vale, o tejuelo que pegamos na parte inferior do lombo, que é o mesmo que xera Meiga, polo tanto non hai que retejuelar toda a biblioteca, os tejuelos van ser exactamente iguais os que xeramos en Coja que os que facemos agora en Meiga. A maiores imprimiremos outra pegatina que é a que ten o código de barras que pegaremos no libro, vale? Así que, bueno, é un procedimento longo no tempo, porque, bueno, dende que facedes o primeiro contacto cos técnicos, explícanvos, resolvedes todas as dúbidas con eles, facedes a depuración do catálogo e demais, pois leva un tempiño, pero que logo a migración en si mesmo e ter a biblioteca pechada é cuestión de unhas horas, vale? Outra das dúbidas habituais para vos é cando vai migrar o meu centro educativo, non? Cando vai ser este proceso de cambio? Pois, aí estamos. Que saibades que está prevista a migración de todas as bases de datos de Meiga a Coja, de todos os centros Plan B públicos, nos próximos anos, vale? Non temos a día de hoxe un cronograma de todos os centros Plan B cando vai migrar cada un deles, porque isto se vai abordando por fases. Este curso escolar están migrando de Meiga a Coja 180 centros educativos, vale? Todos eles centros Plan B públicos, e que saibades tamén que a orde de migración vai en función ben determinada pola antigüidade no programa Plan B, vale? De forma que os centros Plan B máis antigos migran antes que os Plan B de nova incorporación. En calquera caso, non vos preocupedes porque vai ser a Asesoría de Bibliotecas Escolares quen contacte con vos para informar con tempo suficiente para abordar esta tarefa, vale? Pois informarávos de que ides estar na seguinte fase de migración, vale? Quero aproveitar tamén, non está aí na presentación, pero quero aproveitar tamén para informarvos, seguro que a maior parte de vos xa o sabedes, porque o curso pasado, polo febreiro, marzo de 2024, mandamos un correo electrónico dende a asesoría aos centros educativos informando de que tiñades dúas opcións, ou ben esperar a migración, cando fora que vos toque, en función do ano de antigüidade en Plan B, ou ben informarvos de que tedes outra opción, que é non esperar a migración, vale? E solicitar a implementación do programa Coja Baleiro, que é dicir, sen migración de datos, vale? E é ou unha cousa ou a outra, é dicir, se implemento Coja cero, que lle chamamos, non? Así como entre nós, sen migración de datos, evidentemente non me van a migrar os datos despois, vale? Que implicaría solicitar a implementación de Coja sen migración de datos? Bueno, pois primeiro, non teño que esperar os anos ou meses ou o tempo que me quede para a migración, porque o proceso é inmediato, é dicir, dende que o director, directora do vosso centro fai a solicitude á Asesoría de Bibliotecas Escolares, ata que tedes o programa xa funcionando, con todos os usuarios, usuarias xa figurando no programa, é cuestión de 1 a 2 semanas, vale? Entón, por unha banda, non teño que esperar a migración, pero implica ter que incorporar manualmente os fondos, porque non hai trasvase de datos, vale, do programa Meiga. Non todas as bibliotecas, sí, evidentemente, moitos pensades, claro, é unha posibilidade. De inicio, calquera diría, pero como vou a meter todo isto manualmente? Pero hai bibliotecas, e moitas delas o solicitaron así, non? Hai bibliotecas que, pois porque acaban de entrar recentemente no programa Plan B e apenas acaban de empezar a traballar con Meiga e poden ter 500, 1000, 2000 rexistros, vale? Ou non tan pequenas, senón pois que poden ter un catálogo de 5000, 8000 rexistros, pero son conscientes de que teñen unha tarefa de expurgo moi importante que abordar, ou non tanto expurgo, pero son conscientes de que non a catalogación pois pasou por moitas mans,
E quizáis non facían unha catalogación moi rigorosa, non? E agora ter que depurar todo ese catálogo e abordar tamén un expurgo, pois casi dá máis traballo e leva máis tempo que empezar de cero en Coja, non? Por ese motivo hai bibliotecas que así o solicitaron e así o preferiron, non? Bueno, e xa para acabar, quería comentaros que tedes moitísima información, vale? Temos un amplo repositorio de materiais e de recursos na nosa páxina web, no blog de bibliotecas escolares, que sabedes que na pantalla principal está estructurado en columnas, non? Varios enlaces. Hai un primeiro bloque que pon bibliotecas, pois no segundo bloque, xusto debaixo, hai un bloque que pon Coja Escolares, e aí tedes un documento de preguntas frecuentes que resume un pouquiño o que acabamos de falar aquí agora e o que imos falar tamén agora con Begoña, e debaixo hai outro enlace que pon recursos, vale? Si clicades en recursos, aí accedes a un repositorio no que tedes tanto videotutoriais temáticos como pequenos, breves tutoriais temáticos tamén, pois un tutorial de catalogación, un tutorial de préstamos e devolucións temáticos, tedes o manual completo da aplicación tamén, e tedes incluso acceso ás grabacións dos webinars que se viñeron desenvolvendo nestes últimos anos, vale? Así que a cantidade de recursos en aberto, porque non vos tedes que loguear, vale, para acceder, e todos son descargables, pois é importante xa. Pero evidentemente, ás veces, pois xa temos Coja funcionando no centro e non vexo como facer, non atopo a forma, non me lembro de cando fixen o curso, calquera cousiña, calquera dúbida ou calquera dúbida sobre o propio proceso de migración, podedes chamarnos a asesoría ou mandarnos un correo electrónico aos contactos que tedes en pantalla e estamos encantados de axudarvos en calquera cousiña, así que estamos aí para iso. Calquera dúbida, calquera cuestión, estamos a vosa disposición en calquera momento, vale? E xa nada máis, non lle quero quitar máis tempo a Begoña, pasoche agora a palabra. Begoña quería ter aquí o ordenador, pero, bueno, por unha cuestión técnica non foi posible, entón, vai vos explicar dende aquí ou se non pasará ela para atrás. Moitas grazas. Bueno. Bueno, bo día. Antes de nada, quería facerlle unha corrección a Eva, porque unha das ventaxas de ter o Coja, que podemos telo en calquera sitio, tamén é o perigo, porque eu ás veces estou catalogando da miña casa, e iso non debe de ser, non? Entón, os tempos teñen que ser, e claro, isto é vicio. De feito, hai algúns de vos que estades aquí, que xa me escoitache de ano pasado, xa tivemos formación noutros momentos, e, bueno, pois, este programa é tan intuitivo e tan, bueno, pois, tan cómodo de empregar que, bueno, pois repetimos, e, bueno, a ver si podo deixar algúns minutos ao final por si queredes facer algunha pregunta. Entón, esta é tedes un enlace na documentación do centro, tedes un enlace a este Google Site, porque eu son creadora de contidos así, os guía burros, e chamo eu para, bueno, en calquera momento ver como se fan as cousas. Entón, neste Google Site teño unha presentación por pestanas para verlle as tripas ao programa. Entón, se imos a seguinte, a xeral, bueno, pois a pestana, claro, por eso quería eu ter o ordenador. Na seguinte pestana, que pon xeral, bueno, nestas pestanas, esta navegación por pestanas, pois quería comentar varias cousas. Este Google Site está pensado para a xente que traballou con Meiga e que migra a Coja e, claro, nos descoloca a pestana, a pantalla de catalogación, non? Porque é o que máis nos preocupa. Entón, a hora de entrar en Coja, pois temos unha serie de pestanas para usuarios, préstamos, devolucións, ferramentas, para imprimir distintos apartados e a diferencia, se baixades un poquinho para ver as dúas pantallas, neste site fago esa comparación e, sobre todo, quero deixar claro que en Meiga eu tiña os meus catálogos, os fondos da miña biblioteca, e os tiñamos para nós.
Entón, bueno, pois tiñamos unha serie de campos que eran fundamentais para despois facer unha busca cruzada e os meus compañeiros, os rapaces, as familias podían consultar o catálogo dende casa, entón buscaban por título e autor. E claro, o máis chamativo era ter a posibilidade de ter a portada, ter o resumo, ter enlaces de autor. Lembraríades, se traballáchedes con Meiga, que incluso había fondos, enlaces a entrevistas con autores, e, bueno, tiña así unha serie de recursos. Pero iso era como a nosa parcela, a parcela que tiñamos no noso centro. Eu ia a outra biblioteca e ali catalogaban de outro xeito. Entón, bueno, pois aí eu tiven dado formación en centros onde non especificaban, sí, o título e autor, sí, pero a materia, a sección, que para quen vai dirixida a obra, esos campos son fundamentais, porque eu cando quero tratar, por exemplo, o 8 de maio, se na miña biblioteca, pois teño previsto, teño incluído esos campos de feminismo, igualdade, valores, busca da propia identidade, entón podo facer un boletín de fondos temáticos gracias a ter metida esas materias. Entón, cando aparece un dos rapaces pola porta, que todos coñecemos cales son as súas necesidades, os seus gustos, e decimos, ben, que temos unha nova obra de un libro de terror, porque ás veces, bueno, pois veñen dicindo, quero un libro de fantasmas, quero un libro de amor, quero un libro de, bueno, pois algúns xa lles vemos a patita e xa lles temos a obra separada para cando entran pola porta, non? Entón, eu ia a bibliotecas onde en materias pois non tiñan absolutamente nada e tampouco tiñan a sección, e a sección era ese campo onde nos especificábamos si esta obra era para primeiro, eu estou en un centro de secundaria, un IES, pero claro, nos centros de primaria, nos CEIPs, nos CPIs, nas escolas de idiomas, nos centros de formación profesional, os centros integrados, os conservatorios, tenemos un perfil distinto de clientes, por decirlo así. Entón, bueno, pois, eu escollía, catalogaba unha obra e a catalogaba, bueno, pois para primeiro ciclo, segundo ciclo, nos centros de primaria, os centros de infantil, os CEIPs, bueno, pois terían prelectores, lectores avanzados, ou, bueno, expertos, ou primeiros lectores expertos, entón tiñades unha especificación de cada unha das obras para quen ia dirixida. Entón, a hora de facer unha escolla, facer un boletín ou facer unha presentación, sacar os libros da biblioteca para un corredor ou facer unha mostra, pois temos por idades e por temáticas. Entón, esos campos estaban cruzados. E por eso, na hora da migración, hai centros que prefiren o Meiga Cero porque non teñen eso contemplado. Entón, non lle sacamos todo o partido que precisamos. Entón, baixades un poquinho para subides a imaxe. Estas son dúas obras que están catalogadas no noso centro e, bueno, pois aparecen o título, o autor, aparecen o enlace a editorial, porque sempre é interesante abrir outras obras, abrir ou ben cada vez as editoriais coidan máis os seus fondos, as súas páxinas web, e incluso, bueno, pois hai autores que crean especificamente unha páxina web para esta serie. Entón, pensemos en Anxo Fariña, os Megatoxos, e moitos autores que teñen algo específico para como Eva Mejuto con esta obra, non? Entón, esos recursos enriquecen os contidos que temos. E, por suposto, bueno, pois as materias que agora non se ve ben, pero, bueno, vos o mirades, entrades no Google Site e vedes o que hai. Entón, bueno, pois a bandeira de San Simón, obviamente, fala de drama, fala de Galicia, fala da Segunda Guerra Civil Española, de valores, de ética, educación para a paz. Entón, todas esas marcas que lle poñemos, aparte de ser narrativa, obviamente, bueno, pois todas esas temáticas nos sirven para facer unha mostra, bueno, pois por unha data específica, ou falar de obras para o Samaín, ou para os dereitos humanos, ou calquera outra temática que iramos expoñer. Marchas ao CC1, porfa. A seguinte pestana. Aí, vale. Entón, isto, os lembrades, os que traballaches con Meiga, sabedes que é isto. Entón, bueno, pois, este era
a pantalla de cada un dos exemplares que tiñamos na nosa biblioteca dun rexistro. Entón, en Meiga, tiñamos que facer isto, lle dábamos aí duplicar ou copiar, e xa tiñamos outro, non? Pero tiñamos aí unha serie de campos que eran fundamentais. Ás veces, algúns deles xa viñan dados, porque nos temos, sobre todo, que traballar a dinamización, ao fomento da lectura. Entón, ter un bon catálogo é fundamental, pero sobre todo estamos animando a lectura, facendo proxectos documentais integrados, traballando algunhas temáticas pola propia dinámica do centro, non? Entón, tiñamos aí unha serie de campos que eran fundamentais. Entón, vos seguramente que lembraredes que, había xente que aquí, na procedencia, non deixaba de desvaleiro, ou, a descripción de serie era interesante, porque Sherlock, Lupin e eu, é unha colección, como os megatoxos, ou tiñamos, notas, traducción, ou este libro contén a sinatura do autor, entón, porque cada biblioteca funciona dun xeito distinto. Entón, de cada unha das obras tiñamos este pantallazo. Que pasa ahora co Coja? Migra, marcha a seguinte pestana, eso, estamos así a distancia. Entón, por suposto, a hora de catalogar, seguramente que vos lembrades que había uns repositorios como Rebeca, a Biblioteca Nacional, entón sacábamos de aí os rexistros, entón decíamos, temos este exemplar, e basándonos esos campos bibliográficos que había que incluir, arrastrábamos, facíamos a catalogación derivada. Entón, collíamos esos fondos e de algún xeito, metíamos as nosas especificidades. Se o autor viñera ao noso cole e asinara esta obra, se pertencía a un proxecto documental do centro, e tiñamos unha URL do blog da biblioteca, da página web. Entón, se de algún xeito traballarades as obras cos vosos clientes, os vosos alumnos e os vosos compañeiros, se tiñamos un recurso, o tiñamos aí. Entón, era unha parcela pequena e que nos traballábamos. Ahora, seguimos arrastrando, porque ahora, decir, migrar dende cero, cando teño tantas obras, claro, revisar todo o que teño, tampouco é moi complicado sempre cando fagamos catalogación derivada. Entón, igual que en catalogación derivada escollíamos unha serie de fontes de información, pois aquí pasa igual. Entón, nos buscamos polo ISBN e, ás veces nos aparece, non apareceu ningún título. Registros non hai ningún no repositorio, pero outras veces sí. Entón, o agregamos, lle damos a agregar, entón, temos unha pantalla, sigue baixando un poquinho. Entón, temos unha pantalla que esta é a do noso ítem. Entón, por defecto aparece o noso centro, os campos fundamentais, a data de incorporación, a fonte de procedencia, que agora, os que levamos anos facendo memoria de plan B, tiñamos que poñer estatísticas de onde viñan os cartos, non? De club de lectura, dun premio da ONCE, de doazón, mostra editorial, plan B, entón tiñamos que facer uns quesiños, o tiñamos que facer así, non? Hoxe en día, xa non nos piden esos datos, pero hai que poñelo, porque, as estatísticas están aí. E se hai fondos de orzamento de centro que son distintos a un premio da ONCE ou del País del Estudiante ou de distintas aportacións que teñemos no centro, pois o poñemos. E despois, por exemplo, nos últimos anos houbo partidas de inclusiva, de STEM, de igualdade, moitas temáticas, non? Entón, sabedes, temos aí a CDU é sempre 82N para narrativa, T teatro, P poesía, e nós, por exemplo, no noso centro lle poñemos a lingua, poñemos GEP, ou poñemos P de portugués, ou a lingua que latín, grego, porque se imparten varias linguas no noso centro, a parte de inglés, francés, castelán e galego. Entón, despois tiñamos esas tres liñas, é o que poñemos despois no tello. E ao final, temos
temos nota pública e nota privada. En nota pública, por exemplo, neste exemplar, porque este é o exemplar, sí que podemos poñerlle, pois contén asignatura de autor, ou este libro do itinerario lector de ciencias sociais, non? Entón, poñemos ese campo que é público e relevante para os nosos compañeros, os nosos clientes. E despois, en nota privada, eu sei que hai centros onde poñen a ubicación, porque hoxe en día, nos centros que temos, pois ás veces temos que instalar bibliotecas en sitios, bueno, pois en corredores, en sitios máis insospeitados. Entón, bueno, pois sirve para que o profesor que está aí bibliotecario ou os axudantes de biblioteca saiban onde localizar o exemplar. E, por último, que aquí non sai na pantalla, pois aparecería aí cantos ítems vas ter. Entón, lle dábamos 5, 6, por exemplo, esta obra de 9 kilómetros que comentaba Rosa, o de Juan Oveja, pois xa o pedín, xa o teño, estaba pedindos na librería e xa os merquei. Entón, agora podería catalogalos, pero, bueno, non podemos traballar dese xeito. Entón, lle dábamos aí a incluir eses ítems e xa estaba. Entón, que teño feito? Nos vamos á pestana seguinte. O que fixen foi arrastrar dunha biblioteca que pode ser das bibliotecas escolares ou de Rebeca, das bibliotecas francesas, italianas, da Biblioteca Nacional, e dicirlle, eu ese rexistro o teño na miña biblioteca e teño 4 ou 5 exemplares. Entón, esos 4 ou 5 exemplares, bueno, pois, cada un tiña esa pantalla que acabamos de ver. E despois, o rexistro é o que compartimos todos. Entón, se eu fago unha modificación no rexistro, vai aparecer no vosso catálogo. Esa diferencia respecto a Meiga, que Meiga era algo para andar por casa, o tiñamos no noso centro, e, bueno, pois nos arreglábamos, pero, claro, a hora de migrar, eu me atopaba, bueno, pois con xente que migrou ao Coja ou que lles daba formación en Meiga e non poñían materia, sección, cando as buscas cruzadas son fundamentais para a nosa labor. Entón, se temos un proxecto de astronomía, bueno, pois buscamos astronomía, pero para que idade? Para que audiencia? Cales son os clientes que van a pegar esos libros? Entón, é un xeito, bueno, pois moito máis doado. Entón, a hora de catalogar, xa estamos no último, bueno, na última pestana, sabedes, aí tedes, cando non aparecía a obra, pois íamos a busca en Z39, que é o tipo de fusión que temos con outras bibliotecas do mundo. Temos aí a biblioteca do Library of the Congress, tenemos moitas bibliotecas internacionais, porque nas bibliotecas de Escola de Idiomas tedes libros que non aparecen ao mellor nas bibliotecas escolares. Entón, bueno, pois marcamos aí os centros de reposición que precisábamos, non? Entón, bueno, lle dábamos a incorporar e xa estaba. Entón, agora, o panel pois non é como o que tiñamos antes. Vais a un poquinho máis. Entón, o que temos é, bueno, pois aquí. Entón, temos un panel con moitas pestanas. En cada unha delas, un montón de información. Entón, non hai que agobiarse, porque hai que escoller cal é o noso ítem, de que vai. Se é un material textual, pois imos aí a axustes e damos a material textual, porque aquí o que aparece é, bueno, pois con todos os campos e moitas asteriscos de é imprescindible, non se pode deixar baleiro, entón non nos fai falta tanta información. Entón, escollemos que é gráfico proxectable, unha película, gráfico proxectable. Se é un audio de unha conferencia, pois é un audio. Se é un audio musical, pois tamén escollemos. Entón, temos aí a tipoloxía, que tamén a tiñamos en Meiga, en tipo de documento. Entón, unha vez que temos ese, bueno, pois de aquí desaparecen un montón de campos que non son prescindibles, non? Entón, que pasa baixamos un poquinho máis, porque agora xa é toda a pestana que temos aquí. Entón, estamos na pestana 0. A pestana 0 é esa que fala dos campos bibliográficos, que son, bueno, pois os que menos interesa aos nosos clientes, porque, bueno, pois ao depósito legal, o ISBN, pois non, os rapaces non van buscar por aí, pero é o DNI da obra, do rexistro, que compartimos todos. Despois eu teño os meus, cada ítem deles, pero temos que ter claro que
hai unha serie de campos, como somos profesionais e traballamos ben, o facemos ben. Entón, nesa información xeral, sabedes que hai aí un lápis, e ese lápis sirve para escoller a data de primeira de publicación, a lingua, o país onde se publica e, sobre todo, a audiencia. Entón, tedes aí prelectores, primeiros lectores, tedes aí unha serie de escollas para facer esa distribución. Quero libros de terror para Samaín, pero por idades. Bueno, pois fago unha busca avanzada dese xeito. Entón, sabedes, vedes aquí o tipo de material e cada unha delas. Entón, está bastante clariño, non temos que entrar non coja para velo. E seguimos baixando, e, por suposto, nese caso, pois temos que incluir tamén en esa pantalla, aparte de cero, esa pequena pestana que se chama 008, pois temos o ISBN, que non pode estar sin el. Lembrades que en Meiga, se non había o ISBN, non arrastraba desas portadas nin os resumos? Bueno, pois aquí igual, como é un traballo colectivo, bueno, pois así identificamos e as obras aparecen con toda a súa carga. Despois, na pestana 1, vos lembrades que en Meiga tiñamos autor e autoridade, aquí o mesmo. Entón, todas as obras que temos na biblioteca pois teñen un autor ou un autor principal polo que imos buscar esa obra. Eu que sei, pode ser unha película, pode ser o director de cine, pode ser unha obra colectiva, pero o primeiro que aparece na listaxe é o que poñemos aquí. E, por suposto, sempre coa súa función. Si é director de orquesta, si é, eu que sei, obras de Xosé Tomás, que ten autor e ilustrador, pois o poñemos. Entón, pero non podemos deixar baleiro ese campo de función. Que pinta esa persoa nesta obra? E na mesma pestana, que aquí está tapado, bueno, pois aparece entidade, congreso, porque claro, este programa sirve para unha fundación, serve para unha facultade de filoloxía, serve para calquera outra entidade. Entón, a temos adaptada ás bibliotecas escolares, pero ten moito máis. Entón, bueno, pois esos campos obviamente non se cubren. Entón, na pestana 2, bueno, pois é onde aparece o título e autor, a primeira data, o sea, a edición, se temos na man a edición 12ª ou a primeira edición, o poñemos. E despois aparece o lugar de publicación, a editorial e a data do que temos, a data de publicación. E claro, ás veces aparecen, por exemplo, este libro de Yamaz Menazan, bueno, pois tiña dos autores, bueno, pois mantemos sempre o primeiro. E se na pestana 1 tiñamos apelido e autor, lembrade que cando estudiabades na facultade ibades á biblioteca e buscábamos os autores por apelido. Entón, nesa autoridade da pestana 1, pois tiñamos apelido e nome. E aquí, bueno, pois invertido. E xa por defecto, pois aparece esa barra, que se non aparece hai que poñela, porque ás veces os títulos teñen hai títulos tan interesantes que o propio nome do autor pode ser a prolongación do título. Entón, non, temos que distinguilo. E seguimos baixando. Na pestaña 3, bueno, pues aparecen esos campos de número de páxinas que, bueno, os nosos clientes, a hora de escoller de lectura el Quijote ou la Celestina, pues tamén miran o peso, non? Entón, bueno, pues sempre hai que poñelo. Todos estes campos son os que compartimos nós. Entón, somos profesionais. Despois, o tamaño, outros campos que podedes poñer. Por exemplo, material anexo. Hai obras que teñen unha guía de lectura, teñen uns mapas, teñen un CD, ou, bueno, pois teñen unha serie de recursos e o poñemos aí. Ou, por exemplo, outras características físicas. Hoxe en día hai libros que son murais, que veñen recortables, bueno, teñen moitísimas características. Por defecto, normalmente, temos libros ilustrados, ILCOR ou ILBN, non? Para simplificar e non poñer nada máis. Despois, na pestaña 4, van esas series que pertencen a algunha colección. Entón, Nibola ou el rompecabezas ten unha serie de libros que son pequenas biografías. Pero claro, se Laura Gallego ten unha colección específica de a Crónica da Torre, o poñemos, os Megatoxos, Diario de Greg, Kika Superbruja ou calquera outra saga de manga, poñemos aí a colección, o título de colección e despois o exemplar. E para marcar o exemplar, picamos en mención de serie e sabedes, en cada un dos ítems ás veces hai un cadradiño.
Isto que significa? Que podemos duplicalo, porque ás veces, por exemplo, en serie, vamos, eu non poñería aí Alfaguara, Roja, nin poñería literaria de Xerais, porque aos clientes non lle aporta nada, pero están, se pertence á costa oeste, pois o poñemos. Pero, ademais, pertence a unha saga, e os meus clientes van a ver se teño todos os exemplares ou me falta o número 3, bueno, pois o inscribo, os megatoxos. Bueno, pois teño, profe, mirei os megatoxos e falta o número 4. Bueno, pois intentaremos mercalo. Entón, de algún xeito, bueno, pois, tedes aí ademais varios enlaces para ir a cada un deles. Entón, as series ou as coleccións van en esa pestana. Entón, bueno, pois, imos por pestanas e non pasa nada. Na pestana 5, encadrada ben, bueno, pois, que temos? A nota xeral. En nota xeral se inclúe, por exemplo, se a obra levou o premio Lazarillo de Literatura, o premio Xulio Verne, ou mencións honoríficas, está nominado para os White Ravens. Entón, calquera mención honorífica desa obra, pois hai que destacala. E despois tamén podemos poñer esas liñas que ás veces as editoriais dicen esta obra trata o problema da LGTBI ou en este ámbito, esas marcas de marketing que as editoriais aportan para que digamos, bueno, pues este libro me ten boa pinta, vou a ver de que vai. Entón, bueno, pues sería esa a nota xeral. En nota de contido, pois, por exemplo, para as antoloxías, bueno, pois, se teño de Edgar Allan Poe novelas ou contos terroríficos ou novelas ejemplares ou antoloxía da novela policial, bueno, pois, El barril amontillado, El gato negro, o poño aí. Entón, non teño un libro específico del gato negro, pero cando os nosos clientes fagan a busca de El gato negro, pois van a decirlle que nesta obra, por exemplo, obra completa de Castelao, os vellos non deben namorarse, probablemente o teñan nunha monografía, pero tamén aparece unha obra completa. Entón, na nota de contido, pois é o que precisamos para saber cales son os distintos capítulos. Por exemplo, se unha obra informativa, minerais, bueno, pois aparecería aí, rocas metamórficas, rocas non sei que, as rochas, o que seña. Nós na biblioteca temos algún libro que se chama Mamíferos, e claro, como hai poucos, bueno, pois trata de a balea, o que seña. Entón, poñemos o índice, non poñemos a palabra índice, porque ás veces cando traemos contidos de outras bibliotecas, aí nota de contido pon índice, pero se non lle di nada aos nosos clientes, entón ten que ser algo significativo. E, por suposto, nas obras completas ou nunha antoloxía, unha obra informativa, pois poñemos aí esos datos. E despois o resumo. Non podemos quedar sin resumo, porque de que vai? Entón, eu, por exemplo, son profe de inglés e os meus clientes, os meus rapaces, bueno, pois lles poño na aula virtual, estos son os títulos de readers que tedes que ler. Entón, pican, leen e comparan, e din, bueno, pois prefiro este ou prefiro outro, entón o resumo sempre. E, por suposto, destinatarios. Destinatarios para facer esa outra busca cruzada. E aquí vai por unha audiencia académica. Entón, aparecen os distintos niveis. Por exemplo, nos libros informativos, ou hai libros que valen para todos, dende primeiro de primaria hasta quinto, porque son libros, ao mellor, sin tanto texto, ou son álbumes ilustrados que son tan atractivos que vale para todos. Entón, os libros que valen para todos, bueno, pois non o poñeríamos, pero se só é para, que sei, quinto e sexto e primeiro e segundo da ESO, bueno, pois duplicamos neses cadradiños e escollemos o que precisamos. E seguimos subindo un poquinho máis. Por exemplo, unha das cousas que a xente comenta é pero entón me teño que ler todo o libro. Non. Vamos a ver, hoxe en día as editoriais procuran ter fichas, contidos, resumos, palabras clave de valores, solidaridade. Entón, esas son as materias. Non temos por que ter na cabeza toda a biblioteca do noso centro para saber de que vai a historia. E, por suposto, unha obra pode ser de fantasía, amor, drama.
é raro que unha obra só teña unha e dúas materias. Entón, conto máis teñamos, pois mellor nos sirve para facer unha busca con máis xeito, non? Entón, todas as editoriales hoxe en día pois teñen moitísima información, pero, por exemplo, eu que sei, Plauto, bueno, pois temos unha obra de latín ou de grego, que sei, de Aristóteles, de Plauto, bueno, pois o home non ten blog, non ten página web, pois non ten así moito contido, pero sempre hai algunha página de estudios clásicos que nos surte de información. Ou algún libro que é especificamente de ecoloxía, eu me lembro un libro que era publicado no 92, que o merquei nun mercadillo callexeiro, e me gustaba moito o ilustrador e o levei para a biblioteca, se titulaba La tierra es tuya, cuídala. Entón, busquei unha páxina de Greenpeace, porque tiña relación. Entón, sempre podemos buscar información noutros sitios. Entón, tedes aí o Centro Virtual Cervantes, a Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez, o canal Lector, sigue baixando un poquinho máis. Entón, na pestana 6, aí están as materias. De que vai a historia? Este libro de que vai? Entón, temos varias entradas, e todas co seu cadradiño para duplicalo. Entón, materia nome de persoa. Claro, se temos a biografía de Charles Darwin, pois poñeremos aí Charles Darwin, pero únicamente nos libros que tratan de alguén. Ana Frank escribiu o seu diario, bueno, pois a biografía de Ana Frank, pois poñeríamos aí especificamente. Despois, como somos, o programa serve para fundacións e outro tipo de bibliotecas, entidade. Claro, se é o libro este libro de, ahora non me lembro o título, de O barco, non sei que, Warrior, ahora non me sale o nome. Bueno, pois, se temos unha entidade e especificamente sobre esa entidade, a poñeríamos, pero o resto, todo vai ser materia, nome de materia, termo de materia. Entón, prememos aí para poñer amistade, solidaridade, fantasía, realismo, crítica social, valores, calquera tema transversal, aparte de drama, amor, adolescentes, bullying, acoso. Entón, dende a biblioteca, a asesoría de bibliotecas, que tamén están en algunhas das pestanas, hai un enlace para que materias de poño. Home, nas editoriais aparecen moitos, pero a asesoría de bibliotecas fixo unha recopilación de materias e, bueno, pois sería interesante que cada centro a descargara e decidira, bueno, pois cales son as que funcionan aquí, porque ás veces hai acoso e bullying. Bueno, pois escollemos só unha e, por suposto, o poñemos unha lingua. Entón, non é normal encontrar mulleres e liberdade, libertad. Non, escollemos unha lingua, estamos normalizados, pois poñemos en galego. Se hai obras que, bueno, pois se precisa o contido en castelán, pois, pero non o duplicamos, é que é un pouco absurdo ter esos campos. Entón, tantas veces como nos fai falta. E pensade que o termo xeográfico, o termo cronolóxico, pois pode ser ese libro da lavandeira de Mejuto, non? Pode ser Galicia, Guerra Civil, ou, que sei, estou pensando ahora 28 días de David Safir. Bueno, pois Polonia, Segunda Guerra Mundial, e o podemos especificar aí. Pero o que non facemos é poñer materia, igualdade, guión, LIS, literatura juvenil, o contos, o relato. Eso é unha CDU. Entón, temos que desplegalo. Temos que ter sempre en conta que literatura castellana ou literatura francesa é unha CDU. Por iso temos un 82N e lle podemos poñer a lingua. Entón, non ten sentido, bueno, pois nas materias meter eses campos. E nin o termo xeográfico poñer Departamento de Lingua Galega. Non, porque non, a ubicación vai no ítem. Isto é o que compartimos todos. Todas as bibliotecas que estamos en rede ou todas as bibliotecas do mundo que utilizan o programa Coja. E na pestaña 7, que antes non o mencionei, son esos outros autores que son importantes para a obra. Se teño unha película, pois na puxen o director. Aquí meto actores, director de fotografía, banda sonora, guionista. Meto todos os que sesen relevantes. E, por suposto, se unha obra de material textual, pois meterei outros autores que son coautores, un autor anterior, porque pode ser unha adaptación, ou ilustrador e traductor. Entón, son os campos que hai que meter nestes sitios, non o mesmo autor.
o autor principal vai aparecer na 1 e na 2. Aquí, outras autoridades. E, por último, na pestana 8, non a podemos deixar baleira, porque iso é enriquecer, porque como non imos a enriquecer o catálogo? Entón, se Eva Mejuto ten unha página web, ou Laura Gallego ten o seu blog, eles poden consultar calquera outras obras, se Rei Fabra lle fai falta darlle unha volta, pero, bueno, hai moitísimos autores que teñen o seu propio recurso. Entón, o metemos. Pero non poñemos edelvives.es, o xerais.gal, non. Poñemos o enlace. Ás veces as editoriais tamén mudan e, bueno, se perden os enlaces, pero, bueno, sempre esas cousas pasan, pero sempre hai que meter o especificamente do ítem do rexistro que temos. Entón, lle damos a guardar, a pestana 9 xa non sai, porque era para eliminar, pero claro, era perigosa, eliminaba para todo o mundo mundial. Entón, temos coraje, de Rania, cando buscamos o exemplar, o rexistro, pois me vai aparecer cantos exemplares teño na miña biblioteca. Entón, vai aparecer todos esos campos. E, por suposto, en minúscula, porque estes días que estamos correxindo o curso de Platega, hai xente que escribe todo en mayúscula, todo. Eu agora, por exemplo, busquei o de 9 kilómetros para ver se podía catalogar dende aquí, porque xa como merquei, pois así o catalogaba diante de vos. Entón, atopei 9 kilómetros, pero todo mayúscula. As mayúsculas, hoxe en día que estamos inmersos nas redes sociais, sabemos que unha convención establecida para que cando alguén grita, bueno, pois berramos e o poñemos todo mayúscula, pero todos somos docentes e sabemos onde van as mayúsculas, non? Sabedes, nesa obra aparece exemplares, descripción e todos esos campos, vale? Entón, o que temos que ter moi claro é que Meiga funcionaba dun xeito e cada ítem tenía o seu pantalla de catalogación, ora non. Temos o rexistro e temos varios ítems. En esos ítems meto a nota privada ou especificidade. Por exemplo, nós temos un blog de cine. Entón, o blog de cine non o vou meter aí. O vou meter no ítem para que os meus clientes vayan aí. Vale? Entón, bueno, tedes aquí unha morea de información, tedes a comparación de Meiga, os que nunca traballachedes con Meiga, pois non sodes false beginners, porque cando un empeza a estudiar unha lingua e temos algo aprendido, pois temos esos vicios adquiridos que son moi complicados de solucionar. Entón, bueno, pois tedes no enlace absolutamente todo, e, bueno, dende a asesoría tedes moitísima información, moitísimos recursos manuais para saber como catalogar, e, bueno, creo que así desmitifico un pouco que de repente teño que cubrir todo. Non, ben dado. E se tedes algunha dúbida, dende a asesoría, pois están moi dispostos a escoitar as vosas dúbidas, vale? Bueno, nada máis. Gracias.